e somos a compañeira de segundo B. Hoxe vou facer un experimento coa auga que se chama Como funciona unha depuradora de auga. O obxectivo é que o auga das casas ou das fábricas saia máis limpa. Os materiais que vou utilizar son unha mostra de area ou terra, pedras, un vaso, un pau, unha gasa, un anaco de algodón, unha botella de plástico cortada pola metade, un coador e auga. Primeiro vamos facer a auga sucia, botando auga na base da botella e area. E removemos con un pañuelo. E hai que dejarla reposar. Despois de dejar reposar a auga sucia, teño que meter un anaco de algodón pola boquiña da botella. Despois teño que poñela no vaso. Despois de poñerlle un anaco de algodón, teño que botar as pedras. Despois poñemos area. Despois a gasa. E o coador. E imos botando a auga sucia. E así vemos que o auga sucia vai poñendo